Para min é un placer estar aquí presentando o proxecto Grazas a vos, é un proxecto no que estamos colaborando dende a UNED a través da metodoloxía do sistema aprendizaxe e servizo. Isto consiste en que dúas alumnas nosas, Sara e Marta, de psicoloxía, concretamente dunha asignatura que se chama Técnicas de Intervención Cognitivo-Conductuais, pois traballan poñendo en práctica os coñecementos que adquiren nesta materia, prestando un servicio ás comunidades. Neste caso, o servizo sería pois, o traballo con estas persoas da residencia de anciáns da Milagrosa e das Gándaras, concretamente hoxe estamos nas Gándaras. Bueno, unha actividade que ten espírito de perdurar no tempo, vimos 2 veces a semana, os lunes facemos un traballo de activación física e o venres pola mañá facemos a parte da estimulación cognitiva. Normalmente traemos una serie de fichas para que ellos hagan, nosotros les apoyamos, les explicamos un poco, hacemos cosas de vocabulario, matemáticas y hoy, por ejemplo, en concreto, hicimos una actividad de reminiscencia con fotos de Lugo Antiguo para que ellos pudieran recordar un poco y hablar de las experiencias que tuvieron o de lo que recordaban, de lo que no recordaban. Ao final, o proxecto que trata é de traballar nesta formación íntegra dos usuarios, facendo que o envexecemento sexa máis activo e, polo tanto, pois, mellorar finalmente a súa calidade da vida. A colaboración coa Fundación Breogán non é a primeira vez que se dá no noso caso e, bueno, creo que é un partner co que estamos traballando moi ben, moi a gusto e para nós é unha gran satisfacción que nos inclúan nas súas actividades. Cada día que vimos aquí nos agasallan sempre con sonrisas, están encantados de participar, de que volvamos o día seguinte, entón ese cariño que nos levamos, como dicía, é moito máis valioso e máis importante que todo o que nos humildemente lles podemos deixar a eles. La verdad es que nosotras estamos muy contentas con cómo está saliendo todo y ellos también están muy contentos con cómo está saliendo todo y con todas las actividades, de hecho dicen que es como su actividad preferida, entonces pues estamos todos muy contentos y esperamos que el año que viene se pueda repetir todo.